Daban un 0,5 de valoración, máis ou menos, non sei de que é, aí se o viña 0,5 de valoración. Iso non fixo moita gracia, porque hoy falan algúns alumnos teus que tamén te queren outra vez de alcalde. Fíjate ti si son cojonudos, pero para perderte de vista, non é outra cousa. O retraso dos pagamentos. Hubo solamente un retraso nun pagamento que foi ao club de atletismo, que foi cando nós entramos, que ben o pudestes haber feito vós, que era o único convenio que tiñades firmado daquela, que os demais convenios non tiñades firmados ningún, solamente ese, que non haber pagado. Que sí, que tardamos un pouco en pagalo, pero pagamos. O dos clubes de remo que íbamos a deixalos. Si ti acabas de dicir tamén que son os que mellor estamos atendendo. Ora, se, home, se, que eu non dixen, se que é un dato. Vamos a ver. Outras cousas que dixeste ti, despois estabas facendo preguntas e ti mismo dabas a resposta, sempre claro, en plan de facer gracia porque eran negativas, pero vamos a ver, mira, vouche buscar aquí, vouche buscar o pouco deporte que se fai en Maio. Mira, nos pabellóns están os tres saturados de actividades, vou xa dicir ahora. Paralaia, que con vós non existía para nada, Paralaia ahora, ou si existía Paralaia por vós, creo que as relacións que había un pouco con o director dali non eran boas porque nin facíades ni puñetero caso. Ahora está ali o balonmano, están aínda a veces clubs que van ali, balonmano todos os santos días. No pabellón de Quintela tamén o estamos ahora aproveitando, entre o EVE que vai ali, e a Sabor e outras cousas. O fútbol 7, eu tive a ver como están os campos, están todos os días saturados, aparte que se utiliza a Moañesa, non creo que teña nada en contra delas, que é cantado fora, porque ti igual dices cualquier cousa, di non. Ben, e despois particulares que usan, que non se lle pode cobrar porque aínda non hai ordenanza para eles, que das ordenanzas non falaches, que podías ter falado tamén das ordenanzas, que é unha das ideas que eu teño, pero que de momento aínda non están feitas, pero teño idea. Da Fundación xa dixeche ti todo. Da Fundación, como ti estabas antes embalado, falaches e deche a resposta. A Fundación, evidentemente, non é viable neste momento. A Fundación nútrese de aportacións de grandes empresas que están colaborando con iso, entonces sí nútrese diso. Pero se non hai empresas, nada, non hai traballo, tal, de onde vai a meter a federación os cartos? Que non hai traballo. Que non hai traballo. Olimpiada Municipal, quen gaña? El da crisis nunca falou, A primeira que ti falas. El da crisis nunca falou. Que che recordo que as Olimpiadas que nas organiza son as AMPAs. A AMPA, é o Concello que colabora. Entonces, no primeiro ano que entramos, pois porque hubo un cambio, creo que de director de AMPA ou que sea, pois non, que era que era Noelia, non se chegou a tempo, entonces fixémolas ao principio de curso, non ao final, ao principio de curso, pero do siguiente. E despois do resto, dos seguintes anos, a Olimpiada fixo como quiso a AMPA, non como quiso o Concello. Despois, vamos a ver, programas escolares hai polo menos catro, colaboramos en todos. Ou se faceu un cross escolar, penso que non. Cousas novas que eu, claro, eu non estaba, porque non entendo de nada. A travesía nado non existía. Basta afogarse, nada. O triatlón, sabes, existía donde? Sí, existía donde? O tiro a chave tampouco existía. Ai, sí. Deporte. Es un invento de ellos. El tiro a la llave y el tiro a la petanca. Es un invento de ellos, el tiro de la llave. Anda, caray. La petanca también. O ciclismo, aparte do local, vos sí facíades ciclismo local, tamén se fixo o campeonato gallego, é de ciclocross. Está mirando por roba millar. Antes non mirabas, carallo, cando se falaba. Despois, da... Sí. Un par de anos se fixo a carreira de atletismo. E vouche a recordar, vamos a avisar, que este ano sí vai haber carreira, vai haber olimpiadas escolares, xa, porque a AMPA así o decidiu, vai haber olimpiadas escolares abertas a todos, eh? E ademais vai haber unhas xornadas en pista tamén. O sea que, se había unha relación un pouco deteriorada, pois, polo que fose,. Chegamos a un entendemento e retomamos a falar outra vez. Que pasou? Pois, malos entendidos ou o que fora, pero está todo solucionado. De feito, xa está o convenio para firmar, e os convenios que quedaron feitos todos que vos tiñedes, son os convenios que hai. Son os convenios que hai porque, como sabes, estamos cos presupuestos prorrogados e podes ter convenios novos. Ah, temos que estar. Apróbalos. Apróbalos. Bien. E creo, vamos a ver, vamos Que los apruebe. En Rei Bo. Esto pa Eu juzgar. non sei se días e horas e tal, como están aí, non, Con carnavales ou sin carnavales? Non era dito antes. No, eu teño aquí. Despois pregunto. Tes por aí? A ver, sí, pregunta, pregunta. Pregunta que son alumno de ventaja, vamos. Hostia, tes por aí. El solo. Xa, fai o chiste, rí. Nada, xa di el solo que alumno ventaja. Mira, de lunes a viernes. Es un fenómeno. Vale pa todo. De 5:30 a 11:30. Pa flipar, eh. Lunes, martes, miércoles, jueves e viernes. Por baloncesto, por patinaxe, por fútbol sala liga local, por fútbol sala federado. E cando limpian? Eh? Cando limpian? Vas ti, home, vas ti. Cando limpian? Vas ti que sobra tempo, home. Fun eu a limpar, Jorge, fun eu. Limpei eu o pabellón ese. Ai, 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 ai. Díxenche que foche mirar o pabellón, díxenche ou non. Despois viñeche un día. Cando se estaba aquí limpo. Sí, os amigos Hai outra concejal atrás. A ver, fun eu a quitar a terra. Señor alcalde, Tonelada de merda a quitar eu. Ahora sí, antes podían hablar. Bueno, Chao, Salva, compañero. Chao. Chao. Hasta logo. Sí, Hasta logo. No, estou dicindo. Que viñeche ao pabellón cando viñeche. Díxenche, pasache por pabellón. No, é que mirades vos? Non a limpieza que mirades? Nin pabellón, nin bueno, xa non nombro máis cousas. Sí, o único que Señor alcalde, Contesta, Jorge. eu fora do despacho, iso que a todos os veciños que abra a porta para falar con eles, para mí non todo. Hola! Es pa aplaudir. Hala. Bravo! Díxome que se non quería traballar, que estou pola Diputación ganando unha merda. Díxome que se non quería traballar, que me fora pa casa e que renunciara ou que collera unha baixa, que a súa muller traballou toda a vida e súa nai porque eu, este é o primeiro traballo que teño. É o primeiro pa joder a salud do Concello de Moaña, porque dá asco, e critica a todo o mundo. É o único municipio da provincia de Pontevedra que tiene mierda por todos os lados, que está asco limpiar. Eu xa se me acabo de Te aplaudimos, ¿no? No, sí que a digo con conocimiento de causa. Antón de Fun que ten mierda, mierda, mierda. Mierda, mierda e mierda, e máis mierda. Sí, señor. Eu pensei que era concejal do Partido Popular, non é? Está claro. Estou fora. Non al despacho, entón ou non? Me coloca que se me botou fora ou non do despacho. Cando fun a falar con usted. Bueno, pero bueno. Dá asco. Pabellón, a paladas. Asco, daría asco o primeiro día, eh? Ah! Que primeiro día, Primer día. Pero despois limpiabas ti. Ah, home, pero no primeiro día non podía poñer o pabellón todo a... Estuve 2 meses acabando de pasar no pabellón. Pois limpiabas ti, limpo. Claro, e ahora, e despois a outro lado, cando o pabellón quedou limpio. Bueno, vamos a ver o que temos. Ah, é como iso todo. É dicir aquí que pasa isto. Non miras a ningún. Increíble, vamos. É a chave do pabellón, é o que pillaron, hai que collela dos lados do xefe, onde está a Pero chave? por que non te sentas ali, home? Ah, porque me dá la gana, eu quero estar. Mira, ai, porque non te sentas, porque conocémonos desde pequenos, Se senta alí, oiche. Porque se senta unha persona alí. Sí, a mí botáronme fora porque non había sitio. E aquí é o dereito para todo o mundo. Aí está, aí está. Usted mismo me botou fora dali do sillón. Aí está. Ah, pero foi usted que me botou fora dali. Esto é unha festa. Aí está. ¡Hostias! Que cachondo. Vale, gobernador, vale. Xa fixeche Fiesta. Ben, pero... Gobernador, ponte fora aí, que non quero máis cosas xentos aquí, que non quero nadie aquí dentro. Que esté de pé, a nadie. E ahora con esos plenos tranquilos. Fai unha folga de fame. Tranquilo. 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 Non te rías, miñá, que tes mala cara, te rías. Gobernador, ir gobernando. Profesor. Ir gobernando que tranquilo. Gobernando está, ir gobernando estás tranquilo. Ir gobernando estades tranquilo. Bueno, bueno, vamos a enseñar aos veciños ahora. Nos plenos. Están dando clase política nos plenos. Porque vos tedes 4 millóns para vivir. Outro máis. Outro. Señor alcalde, colle respeto. Vamos a Bueno, Adrián, de tanto. Por favor. Isto non é un pleno. Os pabellóns, sí. É unha feira. Sí que foron renovados, e dicías ti que non sei que. Como é posible, se foron renovados, que chova dentro deles? Do Rosal, e máis aquí en Ribón, que chova se foi renovado todo o que ti falas. Do maio está cheo de follas que entran por non sei donde. Ou tamén metemos nós a chulla no pabellón e máis as follas lá dentro. O problema é que non sabes por onde, eso é. Unha renovación de la hostia, porque chove. Pero arreglar ou non arreglan, non? É máis, aí neste creo que había un proxecto, outro proxecto por vestuarios e por todo. Fixeste o proxecto que fixeste. Porque fixeste, sí, porque fixeste era para derribar todos os vestuarios e todos os novos. Pero fixeste e alá, e no campo de fútbol tamén fixestes o que vos deu a gana, o que vos deu a gana. Vos, e sempre puta madre, pero sí, pero non que fixestes caso a nadie. Eu recordo que hubo unha comisión pa iso. Que non fixo o arquitecto que diseñou Sí. como haña, como haña. Ai, ahora fixo o arquitecto. E cando nós diximos algo que somos do concello, non son, no, ahora sí é o Pero arquitecto. estou dicindo, fixo o Clube Deportivo Moaña, O que? o arquitecto que buscou o Clube Deportivo Moaña, De eso e nada. como lle deu de a eso, gana. De eso nada. Había unha comisión de seguimento e non fixaste ni puñetero caso. Ni puñetero caso. Que hasta se vos olvidou que había minusválidos en Moaña para facerlle baños na grada, vamos. No. O sei que de vez en cuando lle salta Non sei. Ahora, minusválido. A ver, en do maio Es unha palabra un pouco fuerte, ¿no? Era unha plaza amortizada ou non era Claro. así por lei? Ah, sí. A plaza amortizada, home, sería a plaza do auxiliar administrativo que estaba no de Consello. Ben, Non sei. Do maio, canto tempo, polo que veo, vas todos os días alá, está sucio, está mal, no, do maio. Ah, ben, ten así. ¿Pero qué hizo esto? Vai, sí. Vaya falta de respeto, chaval. Madre mía. Lévanos de Qué falta de respeto, chaval. Cuando seas viejo, amigo. Bichos non marchaban. Cuando seas viejo. Pasada. Falta de respeto, chaval. La Virgen. Pois o mismo, eh. Que queres que te diga? Chita está pasando, eh. Sí, eu tamén puedo ver a ela, Bueno, Bueno, o que te quedan 5 puntos máis, xa se marchamos. Alcalde, alcalde, Ai, alcalde. aínda que sea o teu amigo, non podes permitir que haxa eses rollos entre Pois entón, veciños. que modérese, señor. ¡Ostras! A flipar. Xa que non modera o moderador, pois mira. Joder, alcalde, xa que Vamos, yo estoy flipando hoy. Esto abundan os santos, este home santo. Alcalde. Pola mellora non de nada. Bueno, mira, como xa tienes entón máis ou menos que dicir, quédanme cousas, pero como o pleno xa chegou ben como falaches, eu xa non quero estenderme máis. Eu dixen que iba a falar a mitad de ti, e igual falei menos da mitad. Porque vamos mirar o pleno payaso, que xa máis resposta lle vou a dar. Pepe, Pepe. Alcalde. Non ten base para todo o que fala. Non ten base para Xa está, xa está. Home, que está pasando? Estás preguntando, pois dinos aos veciños que vai pasar. Nada. O ben que mira, o día 1 de maio, vai, por si vos interesa ir, vai haber unha olimpiada de tenis. É dicir, pero escolar, que non podes ir con rapaces. Podes ir a mirar. O sea, vai haber. Despois vai haber máis cousas, pero como son cousas que son miñas de momento que estou negociando, non as vou dicir. E aparte, teño que responder, non. Nada máis.